O conselleiro de Cultura, Lingua e Xuventude, José López Campos, trasladoulles aos alcaldes da Ribeira Sacra o pleno compromiso da Xunta de Galicia e o Goberno Central na inquebrantable defensa da candidatura a Patrimonio Mundial, que terá lugar a finais do vindeiro mes en Corea do Sur. A darlles conta dese informe, que sabíamos que era unha parte importante do proceso, que é un informe que non é vinculante, por suposto, é un informe técnico no que se establecen unha serie de debilidades que son as menos, pero creo que tamén se establece unha serie de fortalezas que son decisivas, que son importantes e que nos permiten pois, tomar unha decisión ou que o Goberno de España dé un paso histórico. Nunca o Goberno de España tiña presentado unha candidatura que non tuvese os informes previos completamente favorables, pero tamén así non lo teñen trasladado nas distintas reunións, tanto o Ministerio de Cultura como o Ministerio de Asuntos Exteriores, que está moi comprometido tamén implicado con esta candidatura. Así mesmo incidiu en que ICOMOS salienta as iniciativas de turismo sustentable e as calidades paisaxísticas, así como a longa historia de interacción entre persoas, auga e paisaxe. É unha candidatura sólida, que é unha candidatura moi solvente, que é unha candidatura que ten, dende logo, unha repercusión moi importante no territorio, unha repercusión positiva moi importante no territorio, e polo tanto, confían plenamente na estrategia diseñada. Isto é unha cuestión importante e, por tanto, bueno, nos fai soñar con que esta candidatura, ao final, poida ter un final como todos pretendemos, non, que é a declaración da Ribeira Sacra como Patrimonio Mundial. Por estes motivos, o conselleiro confirmoulles que a Xunta de Galicia e o Goberno Central apostan por continuar traballando conxuntamente nas vindeiras semanas para facer achegas e aclaracións precisas e defender o proxecto ata o final.